en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Que sí, en serio. Se seguimos as indicacións atoparemos un gran tesouro. Os mapas dos tesouros non andan por aí tirados. Onde dixeches que o atoparas? Xa vos lo dixe 1000 veces, a carón do penedo grande que está no monte Testeiro. Iso son contos, Fiuncho. Están facéndoche unha broma. Pero que me vai facer unha broma no medio do monte? Pero, Fionchiño, ti non ves que se fose certo o mapa non estaría aí? Recoiro co pó de estrelas. Eu vou polo tesouro, vos faced o que queirades. O Fioncho non sabe o que ha de inventar para non ter que traballar. As rochas están aquí, tal como está debuxado no mapa. E tamén está o cofre. E dicíame os meus compañeiros que eran contos. Que ledo estou, que contento estou, a piques de atopar un tesouro maravilloso. Non hai xeito de abrilo. Non, xa sei o que vou facer. Que intentei de 1000 xeitos e non fun capaz. Vouno levar á nave para que me axuden a abrilo, pero non penso darlles nada do caixa dentro, por non crer nos tesouros. Estoume preocupando un pouco. Xa se está facendo de noite e Fiuncho aínda non volveu. Non te preocupes, Pencas, que Fiuncho é moi valente. Sí, non te preocupes. Cando atopo o tesouro non lle importará que sexa de noite. Hola! Atopaches o tesouro! As miñas felicitacións, Fiuncho. O mapa estaba ben, seguín as indicacións e topei o cofre. Ai, Fiuncho, perdoa por tomarte a broma. Se souberades todo o que tiven que facer para conseguilo, loitar con crocodilos, con pirañas, con dragóns. Ai, meu Fiunchiño, que valentes. Sí, moi valente, pero o cofre está pechado. Non o dei aberto, non sei o que hai dentro. Iso non é problema. Pero o que teña dentro é só meu. Vos non credes nos tesouros. Fiuncho, hai que saber compartir cos demais. Pero o que pasou os perigos fun eu. Pois que se quede con todo. Eu non quero nada dun egoísta. Eu tampouco. Un libro, xa non o quero. Podedes quedar con ele. O que quería era un tesouro. Se para nós os libros son o mellor tesouro. O teu tesouro é moi fermoso. Sí, Fiuncho, ademais demostraches moito valor ao sair polo tesouro ti só. Sí, que parvo fun, é un gran tesouro. Sen os libros o noso planeta non podería sobrevivir. Hoxe pódelo inserir ti na computadora. Grazas. Título: Evaristo, un corvo moi listo. Texto e ilustracións: Manolo Uía. Editorial: Everest Galicia. Durante as vacacións, naquela costa das Rías Baixas, o que máis lle gustaba facer a Lino era mergullarse para descubrir os segredos do océano. E unha tarde, nunha desas excursións, atopou unha sorpresa. Foi bater contra un corvo mariño que perseguía unha xouba.
Como os dous tiñan que respirar, saíron á superficie e quedaron mirándose fixamente. E o corvo non se asustou para nada do neno, seguramente porque pensou que era un corvo como el. Entón o neno díxolle: «Eiche de chamar Evaristo». E parece ser que o corvo lle gustou o nome porque se empeñou en enseñarlle os segredos do profundo océano. Así que se mergullaron os dous atravesando un banco de xardas e foron dar ás profundidades, onde había unhas rochas enormes tapizadas con anémonas de todas as cores. E ali, Evaristo enseñoulle a Lino un cabaliño de mar que estaba co rabiño enroscado nunha das anémonas. E onde as rochas se xuntaban coa area, Lino descubriu unha cova onde había un polvo agochado. Pero iso Evaristo non o viu, porque andaba enredando por ali perseguindo un San Martiño. Resulta que Evaristo era ademais un corvo moi aventureiro, que lle gustaba moito andar nadando polas profundidades lonxe da praia. Entón, Lino agardaba na superficie, e de cando en vez o corvo subía para regalarlle un peixe. Pero todo o mundo sabe que os nenos non comen peixe crudo, así que o corvo papábao nun instante sin preguntarse nada máis. Lino tamén descubriu que o lugar onde máis lle gustaba pescar a Evaristo era un barco que afundira unha noite de temporal, porque ali estaba cheo de xoubas e de bocartes e de chocos que lle sabían moi ben ao corvo. E ali estaba Evaristo pescando tranquilamente, cando sen decatarse nin siquera de onde saíra, apareciu unha quenlla cos dentes afiadísimos e a boca moi aberta, disposto a papalo. Así que o corvo botou a nadar cara á superficie, e Lino, que estaba lá arriba, viuno todo e quedou paralizado do medo, non sabía que facer. E xa estaba a quenlla á súa altura, ca boca ben aberta, disposta a engolilos, cando de súpeto apareceu un golfiño, que lle dou un empurrón moi forte á quenlla e mandouna alá lonxe. Para agradecerlle que lle salvara a vida, Lino fixo o que máis lle gusta aos golfiños que lle fagan, que é rañarlles un anaquiño no lombo. E aínda estuveron os tres nadando un bo anaco xuntos, ata que, con un chío que soamente entendiu Evaristo, o golfiño díxolles que tiña que marchar porque estaba a súa manda agardando por eles. Entón Lino douse conta de que con tantas emocións el tamén esquecera a súa familia, que estaban na area da praia agardando a que fora a merendar. Así que despediuse de Evaristo, quedaron para o día seguinte e volviu á praia, onde lle contou a todo o mundo as aventuras que lle pasaran no fondo do océano. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Un grolo de imaginación danos sempre un alegrón. Cando a imaginación se perdeu, a enerxía desapareceu. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación